podemos empezar para que esta audiencia tan fermosamente heteroxénea e juvenil teña posibilidades de esparcimento máis aló das 8 da tarde, nesta gozosa placidez humedecida de Compostela no día de hoxe. Esa gozosa placidez que son palabras unamunianas no seu momento rescatadas por don Carlos González Reigosa. Moi boas tardes a todas e a todos. A xente que está, aos colegas e as colegas que van a ser enseguida, que están seguindo esta xornada que trata de poñer palabras arredor das olladas, das miradas, dende fora ou dende dentro, pero da importancia da mirada, da ollada e do relato derivado dese ollar. Boas tardes, señor Reigosa. Boa tarde. E boa tarde, señor presidente do Consello da Cultura Galega. Déxeme decir unha referencia personal que estimo imprescindible, que non é importante, non a ser importante para vosés, pero é un pouco significativa para min. Moi brevemente, direilles que eu, aínda que o meu aspecto algo xuvenil non o indique, eu son xa un xornalista xubilado no seu tempo, que tivo a fortuna de acometer o tramo da súa última, o tramo final da súa peripecia profesional nesta casa, por idea inicial de Carlos Casares, presidente que foi do Consello de Cultura Galega, escritor ilustre a quen este ano se lle homenaxea merecidamente no Día das Letras Galegas, e pola comprensión e a xenerosidade de quenes aquí o sucederon, don Alfonso Zulueta Díaz, que non está atravesando bon momento de saúde na súa idade provecta, e don Ramón Villares, que sigue presidindo esta casa. Vai agora para 3 anos e medio longos que eu me xubilei aquí. E este é o primeiro día, a primeira vez, o primeiro acto no que eu participo nesta casa despois desa situación personal. Eso era o que quería dicirlles, que non sería importante para vós, para vosés, pero si é significativo, importante, é valioso e emotivo para mí. Esa é a primeira referencia personal. A segunda ten que ver, lóxicamente, co señor que me acompaña. O señor que me acompaña, colega que me acompaña, Carlos González Reigosa, nacido na Pastoriza. Hoxe a Pastoriza tuvo un protagonismo moi especial, primeiro con Pilar Falcón, agora con Carlos González Reigosa. Hai motivo. Decía que Carlos González Reigosa, eu creo que temos a feliz coincidencia de que el lle coincida pechar este ciclo, esta xornada. Porque verano enseguida, Carlos é personaxe, xornalista e escritor ponderado, tranquilo na súa expresión, a fondo sempre máis do que pode parecer na súa visión crítica e con capacidade para tocar moi diferentes paus no mundo da narrativa e no mundo do xornalismo, e todos eles con éxito, todos eles subliñados en boa medida por premios importantes e significativos no eido xornalístico e no eido da narrativa. Hoxe falouse aquí, e falouse moito, de como ven. De como nos ven ou como nos viven. Como nos viven a través dese ollar,
desas miradas. O epígrafe designado polos organizadores desta casa, con Xosé López a cabeza, para don Carlos González Reigosa, fala das pegadas culturais dos xornalistas galegos no exterior. Algo dixen xa, non me vou alargar moito máis. Acabo de decir que Carlos tocou moitos paus. Eu creo, ao meu ver, que os tocou e os toca con éxito, con éxito de público e de crítica. Somos dun tempo. Carlos empezou algo antes que este que lles fala. Este que lles fala empezou no ano 73, de feito, e de dereito no ano 74. Imaginen un mundo no que para enviar unha foto á redacción central da Voz de Galicia dende Santiago había que darlle 5 pesos de propina ao axudante do Castromil para que chegara, non só para que chegara á terminal, senón para que o entregara o sobre correspondente ao chegar á terminal. O tempo da máquina de escribir, sin máis, e o tempo da telefonía limitada. En sitios, se había unha centraliña para poder falar, pois era un milagro, e se funcionaba ben e con bon son, mel nas filloas. Arrancamos nese esquema dos estertores do franquismo, que logo viviu os cambios e as transformacións derivadas, primeiro, do desenvolvemento deso que vos sabedes que chamamos e se chama transición, e moi especialmente no que atinxe a Galicia, no tocante ao desenvolvemento do Estado autonómico no que estamos, no que seguimos. Carlos empezou en La Voz de Galicia, eu tamén. Carlos foise despois á Axencia EFE. A Axencia EFE son palabras maiores, estamos falando da cuarta ou da quinta axencia informativa do mundo, e Carlos na Axencia EFE foi un motor, diría que casi todo, foi director de información, que é algo así como unha especie de gran redactor en xefe desa axencia informativa. Pero, polo medio, claro, tuvo tempo de facer outras cousas, de achegarse á historia de Galicia, de novelar aspectos da historia de Galicia, de achegarse ao fenómeno do ciclo artúrico, de ganar premios literarios como Xerais ou Torrente de Ballester, de ganar premios xornalísticos como Fernández de la Torre ou Fernández del Riego, de seguir escribindo e escribindo ben, a diario, ou se non a diario con moita frecuencia, e de publicar libros que xa decía que tiveron boa acollida de público e de crítica. Polo tanto, pareceme que é unha feliz coincidencia que Carlos González Reigosa cerre este ciclo de olladas, de miradas, de pousos, de pegadas e de reflexión cultural ou sobre o fenómeno da cultura, da vivencia de Galicia, dende o ámbito no que el traballou e traballa, que foi fundamentalmente o de Madrid, dende que se incorporou hai máis de 30 anos a Axencia EFE, na que aquí, logo estuvo aquí tamén, claro, pero logo en Madrid fundamentalmente porque en Santiago foi delegado durante 3 anos ou pouco máis, se a memoria non me falla e non me ha de fallar. Así que Carlos ten que falar ou debe falar desas pegadas, de todas as bazas na man, todas as experiencias e todos os achegamentos e a reflexión tamén crítica sobre o mundo do xornalismo, sobre o xornalismo que nos afecta, que vivimos e que aínda estamos protagonizando. Xa veremos o que pasa máis adiante, pero iso a nolo contar a contraparte que está dese lado, a volta de non moito tempo, porque enseguida, antes do que eles e elas pensan, estarán aquí, estarán en fase, como debe ser, en fase protagónica.
Agora quen debe estar en fase protagónica, e moito me complace decirlo así, é don Carlos González Reigosa, o que lle compre esa expresión de mestre de xornalistas. Ten usted a palabra. Pois moitas gracias, querido García Palmeiro. Realmente un trata de ser o máis serio posible nesta profesión. Ser serio no periodismo eu creo que é unha das cuestións esenciais da relación entre individuos que se relacionan a través de medios de comunicación. E, por lo tanto, cando me chamaron de aquí, desta ilustre casa, a que quero tanto nas súas persoas, e como institución tamén, obviamente, pois o único que preguntei é cal era o título. E o título que me deron era Pegadas culturais dos xornalistas galegos no exterior. E créame, nada máis o lín, dixen, coño, fantástico, isto permíteme falar de todo. Pero logo decateime do complexo que era querer abarcar todo iso. Así que, como verán, ao cabo, decidí ser un pouquiño máis prudente e utilizar, apegándome a ela, a miña propia experiencia para tratar de responder esta pregunta ou esta cuestión. Quizáis eu non sexa unha excepción niso de estar dentro e fora de Galicia, pero é o certo que sempre estiven e aínda estou indevindo, como se non atopara cougo nin aquí nin fora. E eu me ver e sentir con desconcerto e abrallo esa tensión que se nos impón sen que de certo ninguén queira padecela. Porque case todos os que estamos fora tamén quixéramos estar aquí e mentras a vida vai pasando. Esta frase xenérica podía decir que é miña, e quizáis é miña, pero de certo eu herdeina dun deses galegos que pasaron pola vida percorrendo o mundo. Neste caso, podería dicir, por exemplo, un xornalista ilustre que agora dorme o soño eterno no cemiterio de Vimianzo, chamábase Celso Collazo Lema, e a súa biblioteca dunhas 18.000 volumes, case todos en inglés, están hoxe no Gallás a disposición de todos nós. Doalos a Galicia foi realmente a súa forma de gañar o dereito de regresar definitivamente, que xa o tiña, pero el creía que tiña que gañalo. El, que fora tan feliz en Vigo nos anos 40 cos seus vellos amigos galeguistas da época e que tivera que marchar porque, comillas, pues repetía sempre, dice, eu non saín por gusto nin por amor ao xornalismo, eu saín porque en Galicia morría de fame. E marchou para ben, porque logo foi correspondente informativo en Londres, en Moscova, en Nova York, en Washington, en Miami, e, bueno, e aparte de corresponsal ocasional noutros puntos, non? E a súa casa foi parada e fonda de moitos galegos ao longo do tempo. Francisco Fernández del Riego e Álvaro Cunqueiro estiveron en Londres na súa casa cando andaban buscando rastros do mundo artúrico. Gonzalo Torrente Ballester adoitaba a dormir na súa casa de Nova York, etcétera, etcétera. Pero, claro, hoxe non ten sentido que eu veña a falarlles desta parte sentimental do asunto, porque tampouco quero contarlles unha historia de penas e leicias, non se trata diso. O que quero é falar dunha realidade cultural que nos compromete a todos e que, ao meu ver, non funciona tan ben como debería. E disto sí que eu son unha testemunha, quizáis privilexiada, porque me tocou ver esta realidade desde ambos os dous lados, desde Galicia e desde fora en repetidas ocasións. Como ben dixo, eu empecé na Voz de Galicia. Despois, cando eu cheguei a Madrid, Franco aínda agonizaba, isto foi antes, claro, Franco aínda gozaba de boa saúde cando eu cheguei a Madrid. Mentras que un escritor e xornalista noso que se chamaba Venceslao Fernández Flores deixaba este mundo para sempre. Eu era daquela un alumno de ciencias que quería ser enxeñeiro de telecomunicacións e non sabía nada daquele escritor galego. Na miña pastoriza non se falaba destas cousas. Pero tive a curiosidade de ler o que decían os xornais e por primeira vez descubrín, ali estaba por escrito, que os mellores escritores humoristas de España eran galegos. Lino daquela, pero si cadra, nin o crin. Non podía imaginar entón todo o que logo eu mesmo escribiría sobre esta singularidade da nosa terra. Hai case medio século, o prestixioso académico da Real Academia Española, Pedro Laín Entralgo, un intelectual sobranceiro, preguntábase se podía ser un azar que desde Cervantes para acó fosen galegos todos ou case todos os humoristas españois.
2 puntos, Valle Inclán, Barquiela, Camba, Castelao, Venceslao Fernández Flórez, Álvaro Cunqueiro, Gonzalo Torrente Ballester, Ediel e baixo modos voluntariamente desgarrados e tremendistas, Camilo José Cela. Hai pouco tempo escribín en La Voz de Galicia que esta pregunta de Laín Entralgo aínda segue aí, con respostas nunca definitivas, pero que coinciden no esencial, sobre todo cando incorporan os conceptos de saudade e ironía ou retranca, porque o humor galego ten unha máxica proporción de todo iso e tamén dunha burla que acolle rebelión, ataque e defensa. Creo que é a característica sustancial que coincide en todos eles. Pensarán que me estou indo do asunto central, e seguro que é así. Pero é que o primeiro que un descubre é a súa identidade, iso que nos caracteriza entre e ante os demais, iso que é a nosa forma de estar, de ser e estar no mundo. E resultaba que ser galego era unha identidade moi singular. Estou falando deses descubrimentos do neno que chega a Madrid ou do mozo que chega a Madrid. E resultaba que ser galego era unha identidade moi singular, nun espazo tamén moi singular, e todo o que botábamos en falta era xustamente o recoñecimento da nosa propia singularidade. Desde entón, creo que sei mellor do que falo, aínda que non sempre se me entenda. Miren, quizáis de algo de noxo dicilo, pero a sensación que teño é que os galegos de aquí e os galegos que estamos fora ás veces vivimos de costas. E eu quixera hoxe dicir algo sobre isto, algo que alume un remedio, se é posible, porque todos somos bons e xenerosos, incluso moi bons e moi xenerosos, é certo, pero algo falla. E coido que o que falla é a comunicación entre nós, entre os de aquí e os que están fora. Un día dixo Manolo Martín Ferrán, un xornalista de veras grande, nacido na Coruña en 1940, que nunca o chamaran de Galicia para facer algo aquí. E isto dicía o home que reinventou a radio en España, que impulsou a Antena 3 Radio e que logo puxo en pé a Antena 3 Televisión, a actual Antena 3 Televisión. Morreu en Madrid o 30 de agosto do 2013. Eu xantei moitas veces con ele e compartimos moitas reflexións, pero nunca chegamos a unha conclusión clara. Ao cabo, el dicía, mira, cada un ten a súa historia e eu estou contento ca miña. Pero aí quedaba un pero. Que pegada cultural deixaron e están deixando os xornalistas galegos no exterior, incluídos os máis novos que escoitamos hoxe? Unha pegada enorme. Unha pegada enorme, poden o crer, e tan variada que non é fácil de explicar. Eu podo contar o que vin, o que vivín, e ao cabo, o que me levou a deixar aquelas telecomunicacións e matricularme en xornalismo e en ciencias políticas. Chegaba con ir ao Café Gijón en Madrid para ver as figuras galegas daquel tempo que triunfaban no exterior, ou sea, en Madrid, ese exterior que chamamos Madrid. Desde Camilo José Cela, que era daquelo máis envexado polo seu éxito literario, que ia cada vez que chegaba de Mallorca. Había, por certo, outro escritor que apenas escribía, ou que apenas publicaba, e que aseguraba que iba todos os días ao Café Gijón a odiar a Cela. Pero entre os máis habituais, coido que estaban personaxes galegos con moito prestixio en Madrid. Manuel Blanco Tobío, que era de Lérez Pontevedra, o ourensán Manolo Cerezales, que casara ca novelista Carmen Laforet, ganadora do Premio Nadal, o pintor Laxeiro, natural de Lalín, que vivía encima mismo do Gijón, no segundo andar, a pintora de Viveiro, Maruja Mayo, que regresara do exilio no ano 1962, e o xa citado Celso Collazo e a súa dona, a pintora María Antonia Dans, nacida en Oza dos Ríos, a Coruña. Estes eran algunos dos personaxes absolutamente habituais do Gijón naquela. Torrente Ballester, que impoñía criterios intelectuais, iba de mesa en mesa impoñendos. Victoriano Fernández Asís, o xornalista Alberto Míguez, o bo e xeneroso Alejandro Armesto, que tamén doou a Galicia a súa espléndida biblioteca, que xa podemos consultar no Gallás, que tamén son uns 12.000 exemplares, o editor Ramón Acal, un dos máis ácratas, descompostos e iluminados, que naturalmente vai cumplindo anos e vai empezando a ser sensato, etcétera, etcétera. Cando eu era xefe de Cultura e Ciencia na Xencia F e non sabía onde sacar unha noticia fresca, pasaba polo Gijón e traía media dúcia, porque no inverno aquel bar era o salón quente de casi todos os intelectuais que aínda non tiñan calefaccións nas súas casas. Eran uns tempos moi distintos do doxe, desto non hai dúbida. Daquela usábase moito menos o teléfono e moito máis a cita personal.
Así fixera eu daquela amizades que eran impensables, amizades con actores como Fernando Rey, da Coruña, cos dramaturgos Buero Vallejo, Antonio Gala, Ruibal, que era galego, cos actores Bódalo, Nuria Espera, Adolfo Marsillac. Hoxe é impensable que un destes chamara ao xornalista a súa casa para darlle unha noticia. Eso pasaba entonces. Por eso é moi importante ir reseñando esta evolución, porque todo isto cambiou a peor. Ata o punto de que algún deles chegaron, decía, a chamarme por teléfono para adiantar unha noticia, algún estreno. Buero Vallejo chamoume para decir que terminara a fundación e que se iba a poñer a... Foi unha noticia que din ao día seguinte, o único que din pola xencia EFE ao día seguinte esa noticia. Isto ocorreu, sobre todo, no meu caso, entre os anos 79 e 79, porque no 79 ocorreuse me vir aquí a Galicia, a Compostela, como delegado xeral da xencia EFE, co cual me sitúo outra vez desta relación exterior-interior, non? Foi un reencontro absolutamente benaventurado entre o rapaz da pastoriza luguesa que se fora e que regresara con gañas de cambialo todo, de aplicar o que aprendera fora. O xornalismo español comezara a abrirse coa chegada da democracia e Santiago de Compostela ia converterse, os que se acorden, que habrá xente que se acorde, no curso académico 79-80, converteuse na sede dunha festiva e interminable folga xeral na universidade, que durou de outubro a xuño. Sin clases, sin as cousas, un espectáculo. Merecería recordarlo todo o detalle, pero tamén tampouco é o momento de que eu me vaya alongando demasiado. Deixémolo en que toda unha forma de facer xornalismo, sobre todo o xornalismo político, cambiara para sempre. Eu disfrutei convencendo a algúns, con feitos, de que era así. Os meus amigos galegos aumentaron en número e foi moi bonito recuperar a estima, recuperar o contacto e gañar a estima duns e doutros, sobre todo nos mundos da política e da cultura. Realmente só fracasei o día que quixen facer coincidir nun restaurante a Augusto Asía e a Enrique Lister. Que estaban os dous en Santiago, informaranme que estaban os dous en Santiago, fun buscar a Lister e estuve buscando o restaurante onde comía, por teléfono, onde comía Augusto Asía, e pa miña desgraza non o atopei. Logo souben que el tiña un restaurante habitual aquí en Santiago que non estaba entre os principais. Bueno, sabía que estaban, como digo, os dous en Santiago, localicei a Lister, pero ao non saber onde se xuntaban onde xantaba Felipe Fernández Armesto, é dicir, Augusto Asía, acabei comendo eu só co líder do Partido Comunista Obreiro Español. Ex-general do Exército da República, ex-general do Exército Soviético, yugoslavo, etc. Nin siquiera a axuda do ben querido e admirado Diego Bernal, sempre tan sabio e oportuno, puido axudarme naquela ocasión. Pero nunca esquecerei o vocerrón de Lister cando, dando voltas por aquí, pasamos por diante a catedral, parou, mirou e dixo: aquí sí que sento orgullo, aquí sí que sente o orgullo de ser canteiro, carallo. Que creo que era unha boa, bonita definición, porque el fora canteiro, claro, aquí e en Cuba. Porque iso, se o decía agora, claro, porque iso fora antes de chegar a ser xeneral da República, non? Foi nesta etapa galega inesquecible cando me convertí tamén nun escritor galego para sempre, que era o último que pensaba. Eu publiquei un libro en castelán primeiro, que se chama Os Foramén, e pensei que esa iba a ser a miña vida. 23 anos e medio aquí, e cambiou un pa sempre. Aquí foi onde xurdiu o personaxe de Nibardo Castro como protagonista de novelas negras e tamén o lugar onde naceron e medraron amizades grandes e duradoiras que realmente perduran todas, felizmente, non? Quizás porque as vamos regando dunha maneira adecuada, non? Non quero caer na tentación de facer un relato autobiográfico, creo que xa vai suficiente, pero sí que quero contar algo que me parece ilustrativo e relevante e revelador. Para explicarme, o 15 de outubro de 1981 finou en Galicia o grande escritor Rafael García Dieste. E xa ora eu asistín ao enterro no cemiterio de Rianxo, onde todos cantamos un himno galego coral baixo unha choiva fina e penetrante sin que ninguén abrise un paraguas. Un momento inesquecible para min. De Madrid chegar ao enterro, para asistir ao enterro, o xornalista coruñés Alberto Míguez, un trotamundos moi ilustrado e autor dun texto reivindicativo moi interesante sobre Castelao, que fora prohibido na España franquista e que finalmente se publicara en París na editorial Rued Ibérico. Míguez veu desde Madrid, sin dubidalo, e viaxou comigo aquel día no meu coche,
de Santiago a Rianxo e volta. Pois ben, 28 anos despois, Alberto Míguez morreu en Madrid, no hospital da Fundación Jiménez Díaz. Na comitiva fúnebre desde a capital ata o tanatorio do Escorial íamos só 2 coches. No primeiro viaxaba a súa dona e o seu fillo, no segundo o xornalista Salvador García la Torre e máis eu. Logo no tanatorio quizás nos xuntamos unhas 20 persoas. Nada que ver, pois, co de Rianxo. Quizáis por eso ese día de 2009 sentí unha aguilloada que aínda non deixou de doerme, porque Alberto Míguez, foi un dos galegos bos e xenerosos que representou sempre con talento e agarimo a súa terra, da que fachendeaba sen parar. Ese día sentín algo así como que as pegadas culturais dos galegos fora de Galicia eran percibidas con reticencia, ou con indiferencia, ou con descoñecemento, ou co que ustedes queiran chamarlle, na súa propia terra. E a isto é o que me refería ao comezo da charla. Non sei o que temos que facer, pero esa distancia que se percibe neses momentos finais, eu creo que é unha eiva doente. Dito noutras palabras, nesa fenda eu creo que aniña algunha debilidade social nosa, creo. Eu estive logo varios anos como director de información da Axencia EFE, tamén como director de publicacións, análisis e estilo, e fixen todo o posible por manter e fomentar uns vencellos fortes coa terra e de xentes dali montando cursos de verán, montando todas as cousas onde xuntaba xente daqui, de Madrid. Digo que cos meus amigos daqui, sobre todo con xornalistas, escritores, editores e demais familia. Pero non sempre tiven a sensación de lograr unha identificación completa, unha integración que se basease no recoñecemento mutuo e incondicional entre os de aquí e os de fora. E isto, que non debe soar a queixa, porque eu non teño ningún dereito a queixarme de nada disto, nem me queixo, séntese ás veces como unha falla do sistema ou no sistema. E isto fai que a pegada cultural dos xornalistas galegos no exterior, que é moi fonda e continuada, ás veces se desnorte ou debilite no espello de Galicia e viceversa, xa ora, tamén ocorre ao revés. Madrid está cheo de organizacións de galegos, médicos, xuristas, empresarios, xornalistas, claro. A súa relación con Galicia é formidable. O que eu quero decir é que, máis aló desa boísima relación, debe existir unha idea de identidade, de unidade, de comunicación permanente que nos permita funcionar xuntos. Acabar con esa idea de dentro ou fora, que é meramente xeográfica e que frea impulsos compartidos que poderían ter enriquecedores desenvolvementos. Sei que eu son o menos indicado para decir todo isto, pero se cadra alguén tiña que dicilo hoxe ou outro día. Respecto... Isto acabouse? Bueno, pois se acabou, quero decir que repito o último párrafo. Sei que eu son o menos indicado, sinceramente, o menos indicado para decir todo isto, que probablemente contén algún tipo de reproche ou de reproche a nós, a nós todos. Pero se cadra alguén ten que dicilo algunha vez ou de vez en cando. Isto escribino nada máis recibir a invitación, porque me parecía que unha das ideas posibles sería que, aproveitando que eu xa non ten a idade de Jamóis, era bo facer unha reflexión partindo de cando un tiña a idade de Jamóis. Porque tamén eu tiven a idade de Jamóis, claro. E, bueno, cada un tocalle, digamos, a etapa histórica na que lle toca vivir, é unha das cousas que vai aprendendo. Ás veces vai aprendendo algo que non vale para nada. Pero a mí gustaríame que esa especie de non sei se poñer comillas, de distancia ou que ás veces aparece, ou de reticencia, que aparece entre, estou falando de profesionais, xa non de amigos, senón de profesionais, non teñan unha forma de comunicación máis intensa. Eu creo que a Universidade de Santiago, con universidades de Madrid que están desexando facer acordos deste tipo, podían facer, por exemplo, algo que eu creei na Axencia EFE, que era moi elemental, facer cursos de verán nos que xuntaba xente, como no meu caso da Axencia EFE, trataba de que fosen de toda España, traía cataláns, vascos, galegos, etcétera, etcétera, non? Pero, bueno, eso duraba o que dura un curso de verán, que é unha semana, que podía facer na Complutense, podía facer na Internacional Menéndez Pelayo, ou podíase facer aquí en Galicia, non? Eu creo que a situación hoxe, e con isto quero terminar, porque non sei canto tempo levo falando. Sigue, sí. Vamos, podo seguir falando indefinidamente, pero eso sería un peligro. Eso sería un peligro. No, quero decir que este tipo de iniciativas, a mí pódense me ocorrer... Canto tiñe tempo?
tranquilo, vamos ver. Quen manda aquí? Vamos ver, mando eu de momento. Ben. Mando eu, se non dispón outra cousa, o presidente. Prefiro quedarme corto a pasarme, que decía aquel, ¿no? Quero decir que este tipo de iniciativas, como esta, que nos reúne aquí, que nos permite inclusive coñecernos a xente, eu de Javois, pois tiña todas as noticias do mundo, pero hoxe aquí, realmente, el a mí, supoño que está. Por lo tanto, de falar ali, que a mí unha fórmula inaceptable, porque, como digo, eu empecé na Voz de Galicia e logo era un xornalista galego. Vou para Madrid e non me transformei. Volvín para Galicia, estuve 3 anos e medio delegado xeral aquí, digo, en Galicia, en Santiago de Compostela. Volvín por cuestións climáticas para Madrid, que aquí non paraba de ter bronquites, non? Quero decir que unha explicación moi simple, e eu creo que si seguimos sendo igual de elementos, como diría eu, militantes dunha mesma causa, non? E eu creo que isto, que, insisto, estas sesións que fixemos, non? Esta sesión de hoxe, eu creo que é exemplar e modélica nesto. O que quero decir tamén é que non é suficiente, non? Quero decir, eu creo que hai que buscar un sistema donde esa comunicación e ese debate nos manteña unidos, porque falamos do mismo. Se falamos do mismo, eu creo que podemos enriquecernos mutuamente. E se isto se consigue, pois eu dareime por moi feliz e terminaré antes dos 10 minutos para que non ninguén diga joder, Reigosa, como se enrolla. Moitas grazas e hasta a próxima. Bueno, pero a cousa non acabou aínda. Non acabou aínda. Claro, usted non os vai a marchar así como así. Eu vou facer o que se me manda. A francesa, antes de tempo, porque este auditorio require algo máis de nós, sobre todo de usted. Eu encantado, así que... Bueno, vamos a ver, a Axencia F ten unha distribución territorial, quería decir territorialización importante, polo tanto ten información propia, posibilidades de captación do pálpito da actualidade na estructura das comunidades autónomas en España, nas vilas grandes, nas vilas pequenas e nas vilas medio perdidas. No caso de Galicia, Carlos, que foi responsable da Axencia en Galicia, desde Santiago, e logo director de información en Madrid, un ciclo longo e unha responsabilidade importante, que cambios notou nese decorrer, nese período longo? Que cambios na mirada, que cambios na intensidade, que cambios no subliñado dos temas, das cousas, dos aconteceres, dos personaxes e da lingua? Déixeme engadir unha cousa nada máis. Non me vou acordar das preguntas todas. Bueno, conteste. Engado despois. Bueno, primeiro debo empezar, a mí alégrame moito que se me pregunte pola Axencia F, porque é o medio de comunicación máis descoñecido de España, absolutamente, sendo que é o colectivo de xornalistas máis, o sea, que reúne o colectivo de xornalistas máis numeroso. Estamos falando de máis de 1000 xornalistas vencellados á Axencia F. Estamos falando de que é a cuarta axencia do mundo, inmediatamente detrás da France Press. Estamos falando dun mercado que incluye toda Latinoamérica, pero tamén a India, en fin, con servicios en español, servicios en inglés, con un servicio de fotografía mundial que está intentando competir, en estes momentos. Non se pode decir que sexa unha competencia de igual a igual, porque non é verdad, pero se todo sigue normal, algún día teremos un servicio de fotografía mundial que poderá competir cos grandes, que son dous, o da Associated Press e o de Reuters, tamén un pouco de France Press. Por lo tanto, para mí falar de mil e pico xornalistas anónimos que viven detrás dunha sigla chamada F, para mí é unha pasión total. É tal pasión que o problema é que non quero falar deso, porque a eso dediquei cursos de 10 e 12 días e ao final non tiña a idea de ter contado todo. Eu creo que é unha enorme riqueza poder contar a historia do mundo
poder contarlle aos españoles a historia do mundo concebida por xornalistas españoles que están ali coa ollada española traducindo o que está ocurrindo en Moscú, en calquer sitio, non? E que estea mandando unha... Realmente hai países ricos informativamente, España pertenece a ese grupo, e hai países pobres informativamente. Eu acórdome cando viaxei a Grecia e cheguei á xencia grega e dixenlle ao Servicio Internacional onde o teño. E dice, non, facémolo aquí traducindo os servicios da DPA alemana Reuters, me parece que era. O sea, que iban collendo, que atopaban nos servicios dos outros, non? Eu creo que unha dos instrumentos que cambiou definitivamente a relación de España con América Latina foi a Axencia EFE. A Axencia EFE foi progresando, como diría aquel, pola teoría da proba e o error, non? É dicir, por un lado había uns planes que se facían e por outro lado había unha realidade que camiñaba sola, non? Por exemplo, nós facíamos planes dicindo temos que ter a mesma capacidade de pasar información política que a France Press ou a Reuters e todo isto, non? E resulta que en América Latina o que demandaban era noticias do cordobés, noticia de Di Stéfano, non? Nosotros chegamos a pasar durante unha época todos os partidos de fútbol do Real Madrid para América acababan cunha entrevista a Di Stéfano. Bueno, eso era páxinas e páxinas que poñían F. Hai que decir tamén unha cousa que probablemente non se saiba e non ten moito interés. En España non se firma a Axencia F. Non se firma porque iso ven dun malestar de atrás que se identifica ca F, famosa teoría de ca F de Franco, esas cousas, non? Que tamén é falsa. Digo que, curiosamente, en América Latina, todos os xornais presumen de axencias. Todos os xornais brasileiros poñen na contraportada as axencias que teñen. E as noticias van firmadas co nome da axencia. Todos os medios de comunicación da Argentina, aquí Villares non me deixará mentir, levan entre paréntesis se é France Press é a AFP, se é FF, se é Reuters, se é a que seña, lévanlo en medio. Bueno, pois os estudos que se fixeron hai 10, 12 anos, evidentemente a Axencia F pasara absolutamente superando o 50% do que sumaban as outras, o sea, o 50% do total. É dicir, que quedaba realmente un reparto do 50% para as demais. Creo que con isto, ni unha palabra máis de F. Cal era a outra parte? Como contemplaba a evolución que dende F, ao longo do tempo, a evolución da mirada, da atención, do suliñado para con este rincón do noroeste que está situado xusto encima de Portugal? Bueno, eu creo que eso está vinculado, no meu caso, cando eu vin a Galicia, atopeime cunha realidade asombrosa. Villares acordarase desto. Atopeime con que a Axencia F estaba pegada á policía no edificio, non? Cousa que me chamou a atención. Despois, atopeime con que a Axencia F daba unhas espléndidas noticias que eran as lonjas, bueno, unha serie de noticias deportivas, unha serie de noticias, bueno, chamou moita atención que non había información política, non? Bueno, levou un pouco de tempo convencelos a todos, non? Podería citar, eu creo que isto non se debe facer porque se grava, pero, en fin, un líder do bloque que me dixeu, iso non o creo, se non o vexo. E levei no día seguinte á xencia para que vise que a noticia salía de Santiago e iba directamente ao Faro de Vigo, a Voz de Galicia, e que, polo tanto, se se quería meter comigo, tenía que meterse comigo. Non podía seguir dicindo que en Madrid censuraran esa noticia, non? Eu podía ser moi mala persoa e podíaseme atacar, pero a realidade era que a noticia salía aquí. Eu creo que unha das cousas das que eu me sinto máis orgulloso desa etapa é incorporar a información general ao circuito da Axencia F. É asombroso que cando cheguei aquí, claro, eu viña de Madrid pensando aquelo de a miña rapa das bestas da Pastoriza, non? A miña rapa das bestas da Pastoriza non era noticia en ningún sitio máis que no Progreso de Lugo, non? Así que dixe, non, isto cambia, vou a cubrir a rapa das bestas de Pastoriza, pasei a información a Madrid, chamou Cambio 16, a revista Cambio 16, para facer unha crónica
sobre que era eso da rapa das bestas en Galicia, que sobrevivía unha cousa telúrica, que había unha plaza de touros, unha plaza de esto na estrada, non? Bueno, con todo eso que empezaba a ser aí sacando, algunhas cousas fracasaron. Eu intentei convertir a información, por exemplo, nunha promoción de cousas tan elementales como os queixos, non? Eu busquei uns expertos que explicaban por que o queixo dun sitio era mellor que o de outro. Eso non progresou moito. Digamos que non se acerta todos os días, non? E logo aquí había unha clase política que estaba tamén chegando de novo, non? Unha clase política moi despistada, enormemente despistada. Eu podo contarlles algunha anécdota e terminaría con ela, porque creo que xa non sei. Bueno, había un presidente da Xunta que era de Ourense. Como se chamaba? A Rúa. Era da Rúa. Da Rúa, sí. Quiroga Suárez. Quiroga Suárez, que era unha persona entrañable, tiña o seu talento político, que era o que era. E un día pola mañá, pois eu creo que sean as 8:30 da mañá, recibo na casa unha chamada desas sorprendentes. Dice, son o presidente da Xunta. Digo, coño. E digo, que pasa ás 8 da mañá, non? E dixo, me ten que vir vostede aquí que temos solucionado o futuro de Galicia. Digo, coño, eso sona fuerte. Bueno, non o vou estender moito. Fun velo e díxome, acabamos de descubrir que Juan Carlos é o 50 rei de Galicia. Iso quere decir a cantidad enorme de inversións que van vir hacia aquí. E eu dixenlle, penso ben, porque dar esa noticia é bastante arriesgada, así, non? O sea, eu creo que non hai cartos detrás dese descubrimento. Eu nunca souben se ese descubrimento é certo ou non. O señor Villares probablemente saiba, non? Pero, bueno, quero decir que esas cousas ocurrían nunha Galicia un pouco máxica, onde un iba pola rúa co presidente como o de Lugo, con Rosón, que o médico lle prohibira fumar, e íbamos pola calle, Diego Bernal e máis eu, atopábamoslo e dicíamos, queremos facerlle unha consulta, e dicían, sí, pero vámonos meter nun portal. Entón, facíamos a entrevista no portal. No portal para que non se pasaba o médico e non o vise fumando, non? Porque lle tiña terminantemente prohibido. Ben, eso foise convertindo, como é natural, nunha progresión lógica de institucionalización de todo o proceso, donde interviron persoas que tuveron un mérito extraordinario en empezar a facer deso, decir, pois, Barreiro Rivas, en fin, quero decir, un montón de xente que tuveron a enorme capacidade de ir creando o que é a instrumentación, digamos, e a funcionalidade dunha comunidade autónoma. Pero aquela etapa eu creo que foi bonita porque plantexou a idea de que o xornalismo tamén se convertise en chamar a atención, convencer aos propios políticos de que o seu era moi importante, non? E de que o seu salía todos os días, e que o que decían era relevante, e que o que decían tiña que non ser unha tontería para non quedar eles ridiculizados. Bueno, non o quero estender máis, eu creo que esa foi unha etapa moi bonita. Eu marchei daqui porque os bronquios xa non me resistían aquí máis. Debo recoñecer que Madrid, con toda a peste de contaminación que ten, non sei que teñen os meus bronquios, pero ali non se queixa. Bueno, hai algunha consideración ou formulación que queiran dirixirlle a Carlos González Reigosa antes de que eu tome pola miña conta a iniciativa outra vez? Digo para aproveitar o tempo e para que non quedemos para os últimos 5 minutos. Emilio. Sinto ter que monopolizar en grande medida as intervencións, pero que xurden temas que me interesan e non me resisto a plantexalos, non? A pregunta puntual ao señor Reigosa. A Axencia F é correcta a interpretación que se fai por extenso de que é unha axencia de tipo oficial? Oficial. E segundo, ligado ao anterior, como se fai a captación de xornalistas nesa axencia? Esa sería, digamos, unha primeira pregunta, unha pregunta doble. Entón hai que anotalas. E a segunda é moito máis sinxela. Estamos en Santiago, aquí viñeron un grupo de periodistas de Madrid. Si é certo eso que di vostede, que eu creo que si é que existe esa desconexión entre os de aquí e os de alá, xúrdeme a interpretación moi sinxela de que se faga o mesmo alá en Madrid. Entón eu propoño, como se falou esta mañán da Casa de Galicia en Madrid,
entidade que eu coñezo moi de cerca, por certo, por circunstancias moi concretas, penso que se podía facer unha proposta para que na Casa de Galicia en Madrid, pois, se fixera algo semellante ao que se está facendo hoxe en Santiago. Entón, sería un primeiro paso, por exemplo, para esa posibilidade de acercamento, na que eu personalmente teño moitas dúbidas, o digo francamente, porque penso, me remito ao que dixen anteriormente, de que na miña interpretación lonxana, feita, digamos, desde Galicia, hai como unha sorte, digamos, de voluntario lonxamento por parte de Madrid respecto de Galicia. De Madrid non quero decir Madrid como ente xeográfico, senón como xornalistas en concreto de Madrid, radicados en Madrid, que son galegos. En fin, é a miña interpretación. Moitas gracias. Gracias. Pois, respecto do terceiro ou último punto, que é o que máis recordo agora mesmo, eu creo que a idea de facelo en Madrid sería estupenda, pero insisto tamén nunha cousa que dixen antes. Estas cousas non se deben facer se non se queren, non se deben facer se non se lles ve utilidade. É dicir, eu non fixen aquí unha apoloxía deso, sino dunha observación personal miña. É dicir, eu si voto de falla eso, pero eu non teño menor interés, a mí non me soluciona nada que se faga. Eu penso nas xeracións futuras que realmente, pois, cando Javois leve bueno, cando todos estes novos leven moito tempo fora, de repente atoparánse con que na súa terra dicen que están fora ou que están lonxe, comprendes, non? Están o lonxe que se queiran ter. Eu estou o lonxe que me queiran ter. O sea, estou hoxe aquí porque me chamaron, pero se non me chaman, hoxe non estou aquí. Bueno, creo que había dúas cousas que dicía. Axencia oficial. Mire, esa é unha palabra que se utiliza habitualmente en todas as agencias do mundo. É dicir, todo o mundo pensa que a Axencia Associated Press é unha axencia oficial norteamericana. Todo o mundo pensa que a Axencia France Press, o sea, francesa, é unha axencia oficial francesa. E eu creo que, coa mesma razón, todo o mundo pode pensar que a Axencia F é unha axencia oficial española. O problema que temos é como definimos o do oficial. Eu creo que o do oficial tería que ver estrictamente co económico. Se o ten que ver estrictamente co económico, teríamos que chegar á conclusión, bueno, acabo a miña argumentación, chegaríamos a chegar á conclusión de que a Associated Press estadounidense, que non recibe diñeiro directamente do goberno, por outras vías, sí, do goberno sería, polo tanto, unha axencia non oficial. A Axencia France Press, que recibe goberno de diñeiro do goberno francés, sería oficial. E a Axencia Española, que recibe diñeiro do goberno español, estea xestionado polo PP, polo PSOE ou por que enseña, recibe cartos do goberno español. Eu creo, vamos, do goberno do Estado, non? Porque ven pola Dirección General de Patrimonio e toda esa historia, non? Eu creo que ese é o único que lle podo dicir. Así que o adjetivo, eu personalmente non teño nada contra o adjetivo oficial. Non me gusta, pero... Bueno, pero vamos a ver. Como decía aquel, cando un gana as eleccións e chega ao goberno, se ao día seguinte decide eu non vou ser de ningún oficialismo coa Axencia F, o que acaba matando é o instrumento de comunicación máis grande que ten España. Non España, que ten todo o mundo hispano. Bueno, é unha opción matar, digo, institucións, non? Eu creo que a Axencia F é un privilexio enorme tela. É curioso, voulle contar unha anécdota que ao mellor explica un pouco isto, non? No ano 1981, digo ben, no ano 1981, o PSOE decía que a Axencia F había que reconformala, que tiña que subsistir cos seus propios medios, etcétera, etcétera, etcétera. No ano 1982 gañaron as eleccións, non? No ano 1983 o presuposto da Axencia F foi superior ao dos anos anteriores. Se me pregunta a miña opinión sobre isto, pois direille que todo era dun sentido común absolutamente rudimentario. É dicir, había que facer eso ou había que deixala caer. Sí. Político pode condicionar tamén en grande medida non só a liña, digamos, editorial, sino tamén a captación de profesionais. É dicir, o vencellamento que os profesionais que se poden cantar adopten por necesidade, digamos, de empresarial, pois unha liña
moi concreta, era o que quería decir, nada máis. É que preguntaba Bueno, unha última... por como seleccionaba EFE os profesionais. Bueno, hai dúas cousas que creo que son importantes. A primeira delas é que cando hai un cambio de goberno, o primeiro que unha atopa que xa ten 1000 seleccionados, verdad? Logo, unha cousa que creo que é boa é que os gobernos cambian, pero non entran na Xencia F botando a patadas os que están dentro, non? Segundo, dice, a forma de incorporar xente. Bueno, aí temos que decir algo que como se publica nos xornais, non teño ningún problema en... É dicir, é evidente que cando Luis Marianson estaba de presidente da Xencia F con Adolfo Suárez, é evidente que cando Suárez, vamos, quero decir, cando chega ao poder o PSOE, o señor Luis Marianson manda unha nota dicindo que dimite. Non? Cousa que os presidentes fan habitualmente, porque, en certo modo, non fan ningún gesto heroico, saben que están probablemente dimitidos, non? Pero é moito mellor facelo desta maneira. O Alfonso Sobrado Palomares fixo o mismo cando chegou o Partido Popular, non? Entonces, quer dizer que as mecánicas non son tan violentas, non? E logo ven outra cousa que usted dice, como se fai a selección de personal? A selección de personal é unha das cousas máis complexas que hai. De feito, eu ainda non sei como fun seleccionado eu. É dicir, eu que sei é que ninguén quería facer información religiosa. Eu tiña o meu posto de traballo na Voz de Galicia e digo, joder, vou probar aquí a ver que é isto da Xencia F. Bueno, evidentemente, no meu caso, fixen información religiosa 2 meses, pasei a facer información política e fui enormemente feliz, porque a muller de Tierno Galván chamábame de noite para decir que chegara o marido e todas estas cousas e que non houbera progresos nun acordo, etc. Quero decir con isto que a partir de aí o proceso de selección, claro que cambia. Non hai un proceso de selección oficial. É un proceso de selección que eu non calificaría de modélico, pero eu sei como funciona, sei como apliquei eu tamén, non? É dicir, que van entrando xentes que veñen a facer prácticas no verán. Desos un ficha 10 ou 12. Eu estou completamente seguro que en algún caso o mellor o xefe o ficha ou aproxima a Xencia F por unha cuestión de afinidade política. Non podo dicir o contrario. O que sí lle podo dicir é que non hai un sistema para eso. É dicir que, igual que digo que pode entrar digo que é imposible que sean cambiados todos, non? E senón, ademais, a Xencia F estaría nunha permanente denuncia de sindicatos e todo isto, e non hai ninguna sola denuncia de sindicatos na Xencia F nos 30 anos que pasei eu aí, de denuncia nese tipo. Hai denuncias de que non se sube suficiente o sueldo, non? Quero decir, cada ano, non? Hai 20.000 denuncias dese tipo. Non hai denuncias de que chegou un que votou 30 do PSOE para meter 30 do PP. E logo chegou o PSOE e votou 30 do PP para poñer 30 do PSOE. Eso é verdad que non ocorre. E como última matización, quizás, que se pode ter de conta, é que é evidente que probablemente o jefe de política da Xencia F non sexa o posto máis seguro cando hai un cambio. O jefe de política da Xencia F probablemente acaba incluso recibindo un ascenso ou mandado a Washington porque se pon outro máis próximo. Quero decir que se perde o sentido desto, que sería un pouco esa especie de conveniencia interior e nunca unha cousa sangrante de 200 tipos na rúa, non hai nada deso, non? Pero o outro hai, non, sí, señor, eso é verdade, é correcto. Bueno, deixamos a Xencia. Teño unha pregunta máis. Que máis, María Xosé? Sí. Grazas. É que despois de escoitar todo o día os relatores e os seus relatos, os vosos relatos, unha das miñas preocupacións importantes é como Galicia pode ter cada vez máis peso, máis influencia no seu contorno e no mundo. En termos de política exterior, de asuntos internacionais, se fala moito agora da diplomacia pública. Non cabe dúbida que os medios de comunicación forman parte desa capacidade de chegar, de estar, de representarnos nun contexto globalizado, evidentemente, e eu me pregunto, fíxate que aquí estamos falando do exterior e desde Galicia estamos considerando que Madrid é o exterior
de acordo, sí que o Os é. xornalistas en Madrid. Sí, bueno, pero é un dos nosos exteriores. Pero Galicia está no mesmo paralelo que en Nova York. E se miramos o mapa do revés, está no mesmo que Comodoro Rivadavia na Patagonia, solo que no hemisferio sur. Carajo, que estou aprendendo. Sí, é curioso, é moi curioso. En termos de poder político, pois un país pode ter poder por poderío económico, por poderío armamentístico, por moitas razóns. Pero o verdadeiro poder tamén se di agora que é a capacidade de ter influencia no que pasa. E a opinión pública e a opinión publicada forman parte dese valor non fácil de cuantificar, tal vez un intangible, pero que é capacidade de chegar e de proxectar. E como aquí temos a moitas alumnas e alumnos desta maravillosa actividade ou vocación que ten que ver coa comunicación, quen sabe se algún ou algunha delas serán mañán emprendedores ou non, ou traballarán para non sei para quen, pero me gustaría que coñecer a túa opinión sobre cal é o poder, o valor, si coincides ou si consideras que hai unha capacidade de influencia que poderíamos ter e utilizar a favor de nós. De nós non somente como galegos, sino como galegos que están nun contexto no que podemos ter un papel que xogar. Estes días escoitábamos a noticia de que o presidente de España, galego como nós, se ofrecía ante o presidente dos Estados Unidos como mediador ante un determinado contexto, precisamente pola capacidade de chegar, cara a América Latina. É simplemente por deixar unha pregunta enriba da mesa. Eu teño a miña resposta, pero non me interesa a miña opinión, me interesa a túa, en particular, un pouco por trascendermos deste espacio exterior que centramos tanto en Madrid e por situarnos nese outro espacio no que a Axencia EFE e a túa experiencia profesional, sen dúbida, te dá unha visión para compartila con nós. Isto é moi complicado, porque se digo unha frase moi curta, teño que explicala. Se non a explico, vai ser malentendida. Por lo tanto, eu prefiro a resposta túa. Non a coñezo, pero... Sí, non a coñezo, pero prefiro. Non, quero decir con isto, vamos a ver, eu creo que o de ter influencia non ten que ver exclusivamente cos medios de comunicación. O sea, é inútil que un se esforce en crear un mito dunha cousa irreal onde non existe, porque a terceira, a cuarta, a quinta noticia pescate, danse conta de que está chea de fume e empeza a pasar o que empeza a pasar. O que se desprestigia é o medio, non? Eu creo que a Axencia EFE non ten, por exemplo, a Axencia EFE, que porque a citei antes, é por experiencia, non ten ninguna capacidade, dices, de dedicar moito máis. Non. Agora, a Axencia EFE, cando adquiriu o nivel normal dunha axencia como outra calquera, se de repente triplica a información sobre Galicia, non ten ningún efecto. Non ten ningún efecto. Salvo que estuvera mandando as peores noticias e guardando as mellores, en cuyo caso é verdad que tería un gran efecto, verdad? Pero se está mandando as 30 mellores... Bueno, a Axencia EFE manda 100 noticias diarias, pero quero decir que se estuvera mandando as 30 mellores, non? E dixéseme, vamos a pasar a outras 30 máis, é posible que houbera unha pequena mellora, non? Pero se as 30 principales están, as melloras van a menos, non? E ao final o proceso non consiste en que se mandan 500 noticias diarias ou 1000 noticias diarias, o efecto sería indiferente. O sea, daría igual mandar 100 que 1000. Unha precisión moi pequeniña que casi non me fala hai uns días en Madrid xuntábanse varios políticos colectivos con sedes. Eu aproveitaba para preguntarlles se de verdade eles pensaban que o poder seguía sendo o executivo. E chegábamos á conclusión clarísima, e partía deles, de que realmente o poder ahora mismo está nos medios de comunicación. Como minten? E seguimos falando un rato máis, e depois, claro, evidentemente, unha reflexiona. E dices, bueno, vamos a ver, televisión crea un líder político. A televisión foi da que saliu agora Pablo Iglesias, non? E crea un partido no que nun tempo récord é unha alternativa de goberno. Pero non só Pablo Iglesias,
é que tamén o catalán, Albert Rivera, tamén a influencia enorme dos medios de comunicación lle axudou a uparse para chegar onde está. Casi teño que dar esa razón, é dicir, os medios de comunicación non serán, home, evidentemente non eres o presidente do goberno que colles o teléfono e ponseche Donald Trump, non é iso, pero sí que bueno, é a miña opinión tamén, que sí que é un dos poderes, ou quizáis o máis importante. Bueno, moi brevemente diríache que tanto Ciudadanos como Podemos son fruto dunha displasia ou dunha, en fin, dunhas malos pasos dados polo Partido Popular e polo PSOE. E cando digo isto, quero decir que os medios de comunicación non terían ninguna capacidade de crear ningún destes dous partidos. E máis, eu estou absolutamente convencido de que a participación da creación destes dous partidos dos medios de comunicación tradicionales, incluída a televisión, é moi inferior a importancia que tiveron as redes sociais. Unha martirización. Quero pedir a todas partes, por a miña parte, pido perdón, porque non corresponde aquí falamos cada un da súa historia, un pouco modelo abuelo cebolleta, contamos o que ven que non foi na vida. E seguramente as expectativas vosas eran outras. Eu son corresponsable de que non responder ben a que demandaba este curso. Ao final, somos unha reata de vellos xornalistas contando aventuras de cada un. Moitas gracias e pido disculpas. Bueno, eu non entendín o mensaxe, pero estou completamente seguro que isto debe ter un final feliz. Non sei, por aí vexo alguna pregunta máis, pero... Que sexa breve, Emilio. Si, non vai ser brevísima, porque é unha interpolación que non quere ningún tipo de resposta. Pura e simplemente que a min asáltame a dúbida de que se o poder supremo é a prensa, eu non creo que fora o mellor para ningún país. Eu prefiro un poder que este onde ten que estar. Un cuarto poder que sea dono do poder, eu ese tipo de Estado teño e auténtico medo. Vostede cree que é unha pregunta miña a vostede. Vostede cree que os medios de comunicación teñen ese poder de ser os primeiros? Non, digo si cree que o teñen. Vostede cree que o teñen agora? Eu replico que Podemos naceu concretamente, seu líder, por derivación ese partido, dunha cadea moi concreta de televisión. Ou de dúas, mellor dito de dúas. Curiosamente, de signo político totalmente diverso. Nada máis. Bueno, vamos... Pero eso non estaba en discusión, Digo eu. Vamos a... Non, é que ao final xa non me vou acordar cal era a miña propia argumentación. Vamos a ir rematando, pero sí quería que Carlos dixera algo justamente moi en relación co auditorio de xente nova que aquí hai. Hoxe falouse que as miradas das que estamos falando tenen moito que ver cos soportes dende os que se proxectan as miradas ou o resultado das miradas. E hoxe falouse tamén dun modelo que está en situación moi complicada, un sistema de comunicación que non ten aínda unha alternativa nin visible, nin moito menos consolidada, nin con visos de consolidación de momento. Falouse da disminución dos lectores da prensa impresa e da multiplicación de lecturas a través das pantallas e das redes. Carlos González Reigosa escribiu sobre os problemas do xornalismo, sobre os males do xornalismo, sobre unha realidade xornalística. Atrévese a decir algo a propósito dese modelo, desa alternativa que aínda non está definitivamente clara sobre a mesa? Digo, pensando no inmediato futuro dos colegas que están aquí. Nin se me ocurriría a estas horas. Creo que este acto terminou. Eu creo que estamos
entrando nunha prórroga cansina, e eu, evidentemente, para ser honrado, teria que fatar unha resposta longa. Porque é evidente que o xornalismo está cambiando e é evidente que había que especificar en que. Eu só podo dar o que é a miña forma de verlo, de todo o proceso, a evolución. Pero é verdad que eso vámonos a 15 minutos máis, así que renuncio completamente. Moitas gracias e espero que me permitas que... Sí, como non lle vou permitir? Que me permitas que evite a resposta, non a pregunta. Como non lle vou Que evite a resposta porque é longa. É longa. É longa e complicada. Pero vamos, estou disposto a... Sería motivo de outra xornada. Polo tanto, vámoslo rematar, vámoslo deixar aquí, señor Regosa, para que isto se clausure como debe ser clausurado. En a próxima xornada quero estar ao principio, non ao final. Moi ben, moitas gracias. Bueno, xa sei que é moi tarde, que o que organizou isto non quere falar. Pero eu creo que debo decir unhas palabras de despedida. Primeiro, para agradecer a vosa asistencia, como xa avancei pola mañá, pero que vexo que é pertiná durante todo o día, de modo que espero que vervos por aquí con frecuencia. Tamén aos ponentes, que aguantastes que non é frecuente as intervencións uns dos outros, que agora xa eso casi non se estila, de modo que síntoma quizá de madurez ou de outras cousas. E, respecto deste punto final, que foi ahora suscitado polo público e tamén pola intervención de Carlos Reigosa, eu creo que queda aquí botado un guante, como se dicía antiguamente, e que, ademais, sabendo que existen en Madrid bastantes organizacións profesionais, de médicos, de xuristas, de xornalistas, etc., a ver se todas xuntas, e con algún apoio desde aquí, podemos andar algo nesta dirección, non? É dicir, que non está nada prohibido de que poidamos facer debates deste estilo de outros tamén en Madrid, en Barcelona, en Buenos Aires ou donde fora. O Consello non ten unha sede territorial nada máis que de modo funcional, de modo que está onde haxa un galego, e esos galegos están en moitas partes, non? E en Madrid moitos. O que pasa que tamén quero decir que a veces o diálogo entre Madrid capital e provincias non é só o problema da provincia, tamén é problema da capital. Hai que resolver algúns desencontros ou malos entendidos que acostumbra haber non só aquí, en París ou en Buenos Aires ou en México, DF, non? Porque a capital tende a concentrar demasiado poder e o poder non é o mellor compañeiro para o debate. É máis ben privilexia ou a aceptación ou a fustigación. Todos os que critican, no fondo, están esperando algún día ser poder. E o que está no poder está intentando non ter que abandonarlo, non? De modo que, salvado eso, eu creo que podemos facer no futuro algunhas cousas deste estilo. Non sei se os aquí presentes, as alumnas e os alumnos irán a Madrid, espero que, supoño que non, pero ao mellor o podemos facer de outro modo. De modo que o que nos moveu a facer isto foi enriquecernos para a nosa propia programación de actividades no Consello, ver como podemos mellorar. Creo que a vosa visión foi moi importante, que tomamos boa nota dela, e tamén tedes que entender qual é a nosa propia posición desde aquí, que non sempre é fácil nin doada. Dito isto, pois, queda clausurado estas xornadas, e até a próxima, que vos convidaremos a non máis tardar unha semana ou dúas a actividades nesta mesma sala. Gracias a todos.